Moi boas, María. Hola, os homes explícanme cousas, pois xa me dirás que a quen lle explican e quen explica. Bueno, pois explícano os homes, sabes? Os homes explícanme cousas. Este acaba de salir en Hércules Edicións cunha traducción de Marifé González, o libro de Rebeca Solnit, Os homes explícanme cousas. E Rebeca Solnit é unha escritora estadounidense. E o que fai neste ensaio é como, en realidad é un conxunto de varios ensaios, 9, se non me equivoco, pois fala das diferencias entre homes e mulleres, das diferencias que eles se adxudicaron e que nos aceptamos, por exemplo. Ou fala de Virginia Woolf, que tamén foi unha escritora neses temas moi... importante, fala de Enquisa sobre a violencia de xénero. E o de Os homes explícanme cousas, ela, o primeiro ensaio que aparece, fala, porque ela conta casos que lle sucederon, ou tamén, o sea, parte de experiencias propias, tamén cousas que lle contaron, non? E neste caso di que, estando nunha cea, un home, pois, preguntoulle si coñecía certo libro. E a cuestión é que ella intentou falar do libro, el solo era unha reseña, pero que ela era a autora dese libro, pero que o gordo é que xa lle dixeron ao principio da conversación, pero non lle interesou oír esa parte. Entonces, e non sei se lle interesaba máis oír a súa propia voz ou que. Entón, fala un pouco deso, de que eles mesmos se adxudicaron un papel e que moitas veces as mulleres o admitimos sin réplica, non? O sea, sin réplica, hasta por certo costume. Punto que non é só culpa deles. Que por costume temos arraigados moitos modismos, moita a forma de falar, e non nos damos conta de que realmente estamos nos discriminando a nos mesmas. Pero non é só culpa deles, tamén non, por iso digo, pero bueno, tamén realmente son varios ensaios, un conxunto de ensaios que falan pois, arredor deso, do feminismo, da violencia de xénero, temas actuais. Xa saben, unha visión, outra visión sobre todos estes temas e, sobre todo, preguntándolle aos homes, que os homes nos expliquen non moitas das realidades de agora. Non o perdan.